Os afeccionados ao mundo dos videoxogos terán unha cita este sábado en Rianxo coa Rianxo Gaming Experience. A actividade presentada esta mañá desenvolverase durante todo o día, de 10 da mañá a 10 da noite no campo de arriba. Está organizada polo Concello e conta coa experiencia do Museo do Videoxogo, Elúa Gaming, unha empresa galega especializada na organización de eventos de competicións de videoxogos. Está aberta a todo o público que desexe asistir. Nela incluiránse competicións, charlas e talleres, así como tamén outras actividades, entre as que haberá tamén dous concertos. A idea é perder o medo aos videoxogos. Os videoxogos hoxendía están considerados produto cultural, o que significa que poden ser tan educativos como un libro ou como unha película. Quen veña poderá participar en competicións, poderá descubrir xogos antigos, retro, experiencias de varios tipos, musicais, de movimento, porque hai xogos que te permiten moverte, realidade virtual, aí vai haber moitas cousas diferentes de distintos tipos para ver. En Lua creemos que os videoxogos non somente para a xuventude, senón é unha ferramenta de entretenimento e de contido para toda a población, desde os máis maiores até os máis pequenos. En Rianxo queremos trasladalo, non? Con xogos multifamiliares, como pode ser o Mario Kart, como pode ser tamén o Rocket League, e tamén queremos trasladar esa faceta educativa que nos achares e talleres, non? E mostrar como os videoxogos poden ser unha ferramenta para combatir o ciberacoso, como os videoxogos poden ser unha ferramenta de educación, trasladar valores deportivos, como pode ser no baloncesto e no fútbol. Iso queremos facer en Lúa, aquí, sobre todo, no Rianxo Gaming Experience. Non? Dende o Concello animan a veciñanza a asistir a esta actividade ou tratarse dunha oportunidade para pasar unha xornada diferente e poder adentrarse no apaixonante mundo dos videoxogos. Queríamos agradecer a Lúa Gaming, que é unha empresa de Iago Aspas e Ana Peleteiro, así como ao Museo do Videoxogo, por pensar en Rianxo para organizar este evento, así tamén como os demais colaboradores que tamén participan. A actividade que nace co afán de consolidarse no tempo poderá seguirse tamén a través de streaming na propia canle do evento Rianxo Gaming.